foi? Pois nada, que nos convidou o Círculo Poético Ourensán a celebrar o seu 15º aniversario aquí no Pontevella. Maravillosamente cantades, encántame. Grazas. Bueno, e ademais temos algo interesantísimo. Ruth Lovera. A nosa Ruth Lovera é a nosa artista compañeira das Mouras, pero é sorda. Entón aquí con este ruido non escoita, a pesar de que eu xe ten un implante, pero aquí con este ruido non escoita. Importante decir o que facedes nos vosos espectáculos, non? Claro, Con respecto a ela. temos a Ruth porque é a nosa ponte de comunicación entre a comunidade ointe e a comunidade sorda. Queremos Fenómeno. que a música chegue a cantas partes millor. Bueno, por onde andades? Quen sodes? Como facedes? Ai, que estamos moi emocionadas porque hoxe foi unha tarde impresionante, chea de cultura, de sensibilidade, música, poesía, estamos encantadísimas. O noso proxecto surdiu así por casualidade, un grupo de mulleres do ámbito da educación social, empezamos a tontear ca música e mira que liamos. Liádela. A muller máis Esta é a nosa última moura, Eu fui o infiltrado. O seu guitarra. Um brasileiro galego. adoptada. Sí. E o Sergio Tanos que chegou a apoiar o noso proxecto porque Cheguei de músico e produtor musical, que aí... o noso Ai. produtor. Sí, señor. Ai, Que importantes son os apoios. Pois sí. Cando nace alguén que cree en nós, verdade? Sí, porque nos empezamos con esto un pouco para xogar e ao final acabamos descubrindo que podemos transmitir emocións, podemos cambiar cosas que non nos gusta como están na cultura actual e intentamos loitar para cada día mellorar un E pouco. todo isso com profissionalismo e divertindo. Claro, Que hai que Efectivamente. divertirse. Con moita retranca, porque temos temas propios, pero tamén facemos adaptacións de temas populares, cantigas populares, e damos unha voltiña sempre con perspectiva feminista. E tamén recorda, Silvia, quen foi as tres mouras primeiras nas que soou o himno ás letras galegas. Diro a As ti. letras galegas, por suposto, unha compañeira que xa non está aquí con nós, pero aquí nosas dúas nun ensayinho demos de capandereta a esa canción que ten que ser himno das letras, vamos, sí ou sí. Nos E que estamos maides aí facer moi popular vos porque xa é moito vosa. Pois Que claro, guai. claro. Estou desexando vervos nunha actuación cantándoa. Moi ben. Prometedesmo. das permiso nos cantamos esa Totalmente, é que é toda vosa. Xa sabedes que naceu para que a cantemos todos, eh? Pues Perfecto. tomamos nota de deberes e para a próxima. Ademais fala das mouras, chicas. E dos mouros. Do Moura também. Moura. Da igual. Ah, bueno, moitísimas grazas, parabéns. Gracias. Chao.